gozan cada ano deste espectáculo pirotécnico musical dos popularmente coñecidos como Fogos de Bouzas, un espectáculo que ten máis de 400 anos de historia. Esta parroquia viguesa ten unha identidade moi especial. É o reflexo do Vigo máis mariñeiro e foi unha vila independente ata o ano 1904, algo que aínda se nota na actualidade, cando os veciños de Bouzas din teño que ir a Vigo. A vila de Bouzas ten unha característica especial, que aínda que pertence a Vigo, ou está integrada en Vigo, eles teñen aí un sentido de identidade propio porque durante moitísimo tempo foron un concello independente. Entón, só pertencen a Vigo, só están integrados en Vigo desde 1904. E por iso ten un sabor tan especial, é unha vila mariñeira, cunha tradición de grandes armadores, de estaleiros, de máquinas de coser tamén. Bueno, é unha vila que digamos que un Sangrilá, unha aldea gala, non? No medio de Vigo, cunha identidade propia, e por iso ten as súas propias festas, que son, quizáis, as festas verdadeiramente grandes, as festas da nosa cidade. Para min é algo de corazón, de sentimento, de me evento así de todas as persoas que estiveron antes que a min, parte delas son da miña familia, non eu son un exemplo de endogamia boucense, porque pola miña parte, pola miña nai, o meu pai, a maioría son daqui, pero como de moito cariño e moito amor a todas as persoas que construíron este espacio, non? Cambiou, xa lle digo, os domingos de mañán coas ferias, ese paseo grande que fixeron por Orillamar, moita xente nova que veu, cambiou un pouco a imagen e o ambiente, agora quizás está mellor que antes. Bouzas ten un ambiente bonito, sobre todo no verán, está ben. E que significa para vostede vivir tan preto do mar? Porque falan de que aquí hai un sentimento moi especial. Iso é que indescriptible, o sea, se non se pode contar con palabras, é outra historia, é outro mundo. Hai que vivilo para sentilo. Eu nací en Bouzas, na calle da Iglesia, bauticeime en Bouzas, caseime en Bouzas, todo en Bouzas. Tuve 4 fillos en Bouzas e somos todos de Bouzas. E que lembra de nena? Bueno, cousas preciosas. Teño unha casa que me entraba agua. Cando me estaba bañando a miña nai, entraba un que dá o paso marítimo, onde está ali. Miña nai botándome agua por encima da cabeza e a agua entrando do mar entrando pola porta para dentro. Seguindo coa tradición, a verdade, disfrutando das festas de Bouzas como dende o primeiro día xa dende pequechos, e nada, aquí cumprindo coa tradición cada ano. E iso de que os de Bouzas din teño que ir a Vigo, como se Vigo... Pois sí, é boa que a miña nai. Mamá, vou a Vigo. Como se vitrase para Vigo, non? Onde estás? Este carácter de barrio fai que cada ano a programación de rúa teña un papel importante, con protagonismo para as bandas de música de toda a vida, como esta de Guláns, en Pontareas, unha das máis antigas de Galicia. Guláns está na zona de Pontareas, é unha parroquia de Pontareas, e isto é tradición, en Guláns é tradición. En cada familia, polo menos, hai un músico. De toda a vida, como a quen dice, querámonos xuntos todos. Xa, pásalo ben, máis ben polo que sea, nós vamos a pasalo ben, é outra cousa. A mí empezar a meu abuelo, fai moitos anos, e logo de pequeno meteron a mí na banda. Eu levo desde os 10 anos na banda de Guláns. Se son nativos de Guláns, en calquer casa de Guláns, algunha das persoas dos membros da familia sabe música, sabe ler polo menos sabe ler unha partitura. A banda xa ven desde 1970, hai tradición, polo menos de empezar e de probar, logo habrá xente que a mellor continuou ou non, pero sí, hai moita tradición en todas as familias, sempre hai alguén, logo hai familias que sí que somos moitos tocando, primos, tíos, irmáns. Levo tamén na banda
17 anos fago este ano. E toda unha vida, vamos. Aquí hai variedade. De 8 a 50. Na banda, no, empezando na juvenil, que é a outra banda máis pequena que temos para empezar, pero nesta, máis ou menos, dos 15 a, non sei, o maior daqui non sei cantos ten, pero andará polos 50 ou algo así. Eu toco clarinete e levo, non sei, 6 anos ou así na banda. Tocando o clarinete levo 6 anos, pero na banda grande levo desde o ano pasado. A mí o que máis me gusta polo menos son as verbenas. A festa e tal, e pasámoslo ben. E nas verbenas, entre un pase e outro, pois podemos bailar coas orquestas ou así, entón, si, pásase ben. Levamos. Sean as procesións con moito calor. Cando son procesións moi largas e con ola de calor. Aí é cando dices, bueno, da música está ben, pero... Canto pode durar unha procesión desas? Non imos dicir nomes, non, para que ninguén se agole, volan chamarnos, que é importante, pero que procesión, por exemplo, lembras ti que dixeras, miña, aí imos morrer todos aquí? Hai moitas, solen pasar de hora e medio así, e o paso moi lento, aí parado, e cando dices ti, pero non podían ir un pouco máis rápido, sabes?